Vamos dar sequência a isso. Este painel, nós vamos fazer aqui uma pequena mudança e eu iria só apresentar o Roberto, para quem não sabe, este nosso colega de mesa e de painel vem da Galiza, de Ponteareas. Às vezes não sei se é assim a pronúncia. Bem, bem. Não é? Ficam a saber que é o senhor vice-presidente do Ayuntamento de Ponteareas, que é ali já na Galiza, mas é já aqui quase agarradinho a nós. Fica logo acima um bocadinho de Tui, não é? Mais Monzón. Como? Um bocadinho de Monzón. Um bocadinho só apenas de Tui. E eu conheci o Roberto há muito pouco tempo, numa daquelas minhas idas à Galiza, que, como sabem, algumas pessoas sabem, eu estou a dar aulas na Ágora, e numa das ações a Ágora resolveu fazer uma das práticas da aula da universidade lá em Ponteareas. E eu fiquei maravilhada com aquilo que vi. Primeiro vi um vereador muito ativo, que sabia falar de tudo, que tinha o léxico todo na ponta da língua, mas acima de tudo que tinha cronograma, trabalho, que tinha planificação, não é? Que tinha trabalho no terreno, e foi para mim uma expectativa muito, pronto, foi uma admiração completa, porque nós estamos habituados a ouvir falar de Pontevedra, e é sempre Pontevedra, e aliás, em setembro tivemos aqui o Miguel de Pontevedra, e que nós outros gostamos muito sempre, mas fiquei a perceber que de facto Pontevedra já está a fazer um bocadinho de proliferação das boas práticas pela Galiza toda. E Ponteareas já bebeu dessa informação, já está no terreno, e é isso que eu queria que nos pudesses mostrar. Pode ser? Pode ser. Podes ir para ali? Vou para lá. Pronto. Muito bem. Gracias. Obrigado. Ben, boa tarde, non sei se escoita. Boa tarde a todos e a todas. Moito obrigado ao Instituto de Cidades e Vilas con Mobilidade, especialmente a Paula Teles, por convidar á Cámara Municipal de Ponteareas a vir aquí hoxe a participar nesta conferencia. Eu vou falar en portugués, vou tentar falar en portugués, que é lingua irmá da nosa lingua, da lingua da Galicia, do galego. Peço desculpas polas miñas limitacións e os erros ao falar portugués. Ben, o que vou expor é o que está aquí recollido Ponteareas, uns dados sobre Ponteareas para a xente se ubicar. Unha diagnose da mobilidade no ano 2015, que é cando nós empezamos a gobernar nesta vila, nesta cámara. Cal foi o novo modelo que implementamos, a súa filosofía, os principios, a metodoloxía, as accións e medidas en concreto que puxemos en marcha e os resultados. Vou pasar así rápido porque vamos escasos de tempo. Ponteareas é unha vila, un concello no sur da Galiza, moi preto de Monzón, están dentro da área de Vigo, ten unha superficie de 125 km cuadrados, 24 freguesías, 225 entidades de poboación, é unha populación de 23.000 habitantes, dos que é o centro urbano prácticamente máis da metade, dos 12.600 habitantes. É ademais unha capital económica dunha serie de cámaras, das cámaras do Condado Paradanta, está moito relacionada coa área económica de Vigo, que ten unha grande influencia na mobilidade, a xente traballa, fai compras e todo, ocio, etcétera, todo o que é a área de Vigo. O centro urbano é un centro urbano compacto, radial, triangular, como vedes aí nesa ortofoto, forma de améndoa, a súa orografía é plana, suaves pendentes, e nós gostamos agora de chamar Ponteareas unha vila 10, porque todo está a menos de 10 minutos a camiñar, non? E porque queremos ser unha vila 10 tamén de sobresaínte, non? Unha vila 10. Canto ao que tiñamos no Concello, no ano 2015, bueno, era unha vila, como todas, en xeral, pensada para o vehículo, con itinerarios de pasaxe e axitación, os pasellos eran todos moito estreitos, o reparto motor peón, pois, 80 a 20%, duplo sentido habitual, no que é a circulación de vehículos a motor, aí vedes nese plano a largura de pasellos en cor vermella, todos os pasellos que tiñan menos de un metro e oitenta centímetros, a maioría deles. Onde os había, que había en moitos lugares ni sequera había pasellos para os peóns. Os fluxos de tránsito basicamente son alleos á propia vila, son de freguesías ou de cámaras municipais da comarca,. Prácticamente non hai fluxos a motor dentro do centro urbano, porque é moi, moi pequeno. E os hábitos na condución urbana pois é levar o carro ata a porta do destino ou dar voltas e voltas buscando aparcamento para chegar o máis preto do destino, non? Evadir os espazos para os peóns, como vedes nestas imaxes. As zonas para peóns, as áreas, as rúas pedonais, eran mínimas, tres rúas, unha rúa e unha praza máis era por horarios. E había moitos itinerarios de peóns, ben sen continuidade, ben con obstáculos, ben con unha largura ínfima. Isto tamén iba acompañado dunha inseguranza viaria importante, pasos de peóns sen visibilidade, todos con obstáculos como poden ser os contedores, outros vehículos estacionados, quase non hai pasos elevados, rúas con largo excesivo, velocidades, polo tanto, excesivas. En canto ao estacionamento, en xeral, un estacionamento era libre, sen límite na rotación, as rúas céntricas tiñan incluso que é unha zona azul rotatoria con unha limitación horaria de hora e meia. As rúas viñan ser pois, almacéns de carros, cando os carros están inactivos, cando se están a usar. E a accesibilidade tamén, pois non había cumprimento das proporcións establecidas nas prazas de mobilidade reducidas, en as zonas de transferencia para baixar do carro, etc. A normativa é unha normativa obsoleta, simplemente reproduce a legislación xeral de tránsito do Estado español. E logo, en canto á mobilidade entre o que é o centro urbano e as freguesías, todo o que é o rural, é un uso mayoritario do vehículo particular, os autocarros apenas responden á demanda real da xente que quere desplazarse dentro do rural ao centro urbano, moita escasa utilización. O vehículo particular é mayoritario tamén no que é a mobilidade interurbana, outros concellos, como pode ser o caso de Vigo, o Porriño, que é unha área industrial tamén moi perto, onde vai traballar moita xente de Ponteareas. E o mesmo pasa cos autocarros, non está adecuado á demanda e, polo tanto, a maior parte das desplazamentos fanse en vehículo particular. Aí vedes a intensidade media diaria de vehículos nas principais vías interurbanas dende Ponteareas cara a Vigo ou cara a Madrid, cara a Ourense, que suman prácticamente 23.000 pico vehículos de intensidade media diaria. Bueno, o novo modelo que quixemos implementar tiña como principais obxectivos inverter as prioridades, as persoas primeiro, recuperar o espazo público dende todas as ópticas, dende a mobilidade, a estancia, a seguranza, a autonomía, reducir o tránsito non necesario, e, por tanto, todas as emisións, os ruidos, a inseguranza, e conseguir unha predominancia da mobilidade a pé e en bicicleta no centro urbano. E a metodoloxía que se empregou foi partir de traballar por unha estrategia global que fora interconectada coa política ambiental, a social, a económica, facer o traballo dende unha planificación, dende un planeamento e unha execución integral, é dicir, evitar cualquier tipo de medida parcial, simbólica ou desconectada, e facer o traballo dende a participación social, é dicir, informando, implicando, mais tamén, isto é importante dicilo, firmes tamén na defensa do modelo, non? En canto ás accións e as medidas, estruturamos aquí en cuatro apartados: a estrategia, o planeamento, o marco xurídico, imos vendo xa cada un delas. O traballo de estrategia de planeamento e de implementación do marco xurídico, temos dende o 2016 unha estrategia chamada Estrategia Hábitat Saudável, financiada pola Unión Europea, o estudo de mobilidade que se fixo no ano 2017, o plan de mobilidade urbana sostíbel no ano 2019, deu paso xa ao plan de accesibilidade 2020, o plan xeral de ordenación municipal, o plan urbanístico 2021, e tamén recentemente xa a ordenanza reguladora da mobilidade amable. Xa non falamos dunha ordenanza de tráfico, como era antes, senón unha ordenanza reguladora da mobilidade amable e da utilización dos espacios públicos en Ponteareas. Ben, nós partimos todas as accións parten evidentemente de estudos, relatorios, recollida de dados, dados que xa figuran neses planos, dados de intensidades de carros e peoes, dados dos centros de ensino, de saúde, en rúas nas que se quere interver, ocupación do aparcamento en rúas, en grandes parques de estacionamento, un control da rotación do estacionamento, é dicir, ter a información necesaria antes de implementar cualquier medida. As accións xa propiamente de recuperación do espazo público dirixidos á mobilidade, á estancia, á seguranza e a autonomía, o que fixo foi combinar accións transitorias, ou tal, chamamos tamén tácticas, e de reforma urbana definitiva, para non agardar a ter o mesmo financiamento que permitira facer obras de reforma urbana, pero xa ir avanzando no que é a recuperación do espazo público para as persoas. Estes son os diferentes ámbitos de actuación dende estas dúas perspectivas. Unha delas, a continuidade de itinerarios. Habilitáronse itinerarios para peóis onde non existían, sobre zonas de estacionamento, reducindo o sobrelargo da calzada onde había ese sobrelargo, eliminando duplo sentido de circulación, con novas pasaxes de peóns ou cebrados. Aí vedes neste plano, en vermello, son os itinerarios peonís novos que se crearon onde non había itinerarios peonís. Imos ver así algúns exemplos rapidamente de novos itinerarios peonís, con imaxes de antes e de agora. Aquí eliminouse un sobrelargo, aquí tamén había un estacionamento irregular, un sobrelargo. Aquí vemos tamén que eliminamos un duplo sentido de circulación, deixamos un único sentido circular nesta zona. Aquí vemos tamén unha rúa moi céntrica ao lado da estación de autocarros, eliminando o sentido de circulación e creando un itinerario para os peóis, onde non había. Aquí tamén vemos un exemplo claro, non? É imposible pasar por aí a pé, ahora esta é a situación nova, e mesmo aquí simplemente reordenando o estacionamento, sin tan sequer eliminar prazas de estacionamento e eliminando tamén un sobrelargo da calzada, o mesmo exemplo na mesma rúa, noutra zona da mesma rúa. Aquí exactamente o mesmo, eliminamos aquí estacionamento e sobrelargo. Aquí temos tamén o que é o centro de saúde, eliminando un dobre sentido, un duplo sentido viario. Isto tamén nunha zona moi céntrica, onde era imposible continuar camiñando. Eliminamos aquí, aquí se elimínase estacionamento e tamén un sobrelargo. Isto é o pabillón de desportos, que era un armacén tamén de vehículos. Agora, eliminando todo ese estacionamento e facendo rotatoria e máis posibilidades de estacionar agora que antes, con menos plazas de estacionamento, porque están limitadas en horario para os usuarios deste equipamento. Aquí tamén eliminando estacionamento e facendo rotatorio. Aquí temos outro exemplo tamén de eliminación de sobrelargo e estacionamento irregular. Neste caso aquí xa se fixo con obra un paseo, un formigón. Aquí un caso tamén moi paradigmático, aquí unha farmacia nunha rúa moito concurrida, unha estrada nacional, que era tamén un almacén de vehículos onde a xente tiña mesmo que ir pola rúa, sempre todo invadido de carros, e agora esta é a nova situación, que se resolve ademais cunha zona de estacionamento limitada para 10 minutos, non? Entón permite aínda que hoxe en día moitos máis usuarios podan facer uso co seu carro cando teñen que desplazarse co carro deste servizo de farmacia. Aquí vemos outra actuación, esta xa é de reforma urbana, de eliminación de sobrelargo tamén. E a segunda actuación refírese á protección, perdón, aquí está mal con protección de itinerarios, mas aquí estamos a falar ahora da ampliación de itinerarios, que serían os que están en cor laranxa, son itinerarios peonís ampliados, neste caso. Aquí vemos tamén con obra, o antes e o agora, a diferenza sustancial. No noso plan de mobilidade, o mínimo que teñen que ter os paseos para os peóns son 2 metros e meio, libres de calquer tipo de atranco de obstáculo. Aquí vemos o exemplo tamén na mesma rúa, na rúa Redondela. Este xa sería, digamos, esas actuacións transitorias ou tácticas, pintando con pintura e mobilia. Aquí vemos como se gaña ese espazo, prácticamente o duplo de espazo para os peoes. Estamos na mesma rúa dende outra perspectiva. Aquí se eliminaron dous duplo sentido de circulación, deixouse un único sentido, que tamén ten importancia para tres obxectivos que veñaremos a seguir. Aquí eliminando estacionamentos, aquí temos outro exemplo onde se eliminou o aparcamento aos dois lados, se creou todo ese espazo nunha rúa moi transitada e ao mesmo tempo cuns paseos que apenas pasan do metro de largura. Aquí vemos tamén a mesma rúa dende outra perspectiva, o que era antes, que é agora. Outro exemplo máis, tamén na mesma liña de ampliación de paseo. Aquí temos a mesma rúa dende abaixo xa. Aquí temos tamén un exemplo claro dunha sobrelargura, como se reduce, déixase o carril de circulación e gáñase a ambos lados, creando un espazo peonil e unha ampliación do que é o paseo do outro lado. Isto tamén é na mesma rúa dende outra perspectiva, que era antes o que é agora. Aquí unha obra tamén importante de reforma urbana xa con obra, onde antes era todo carros, esplanadas daquela maneira dos establecementos de hostelería, e agora é o que vedes aquí nestas imaxes. Outro exemplo, este ademais no camiño a unha zona escolar,. Onde se prácticamente ampliouse o duplo, o que é o paseo. Aquí simplemente eliminando unha sobrelargura da calzada, é dicir, mantívose o mesmo estacionamento, simplemente había unha sobrelargura do que era a zona de circulación. Aquí vemos outro exemplo de aparcamentos que nos chamamos en batería, non sei se aquí é así, aparcamentos nos que os carros invaden parte do paseo que xa de por sí é estreito. Outro exemplo tamén de reordenación do que é o xeito de estacionar, gañando espazo tamén para os peóis, ampliando ese paseo. E isto xa é a terceira das accións, que é a protección dos itinerarios, no? Aquí vemos como efectivamente fixemos en todos os pasos de peóis, fixemos zonas de 5 metros de seguranza visual para evitar calquer tipo de obstáculo que non permita ao peón ver o carro e o carro ver o peón que vai cruzar. Temos aquí varios exemplos, fíxose prácticamente no 100% dos pasos de peóis que há no centro urbano, non había ningún que tivera protección visual. Ben, a cuarta das actuacións son a creación de rúas pedonais, no? Rúas para os peois, simplemente con tráfego restringido, o que nos chamamos o tráfego de necesidade. Temos o que no 2019 ese era o espazo pedonal que tiñamos no centro urbano. Vedes o que avanzou en apenas 3 anos coa imaxen do meio, 2022. Esas son as previsións que temos a medio prazo con proxectos e actuacións previstas. Todo tamén, o que é todas estas actuacións parten principalmente deste ponto, este ponto é o centro neurálxico da vila, a praza de Bugallal, que era unha rotunda, na práctica era unha rotunda, con cuatro carrís, dois de aparcamento, dois de circulación, e unha praza no meio que agora se converteu todo nun espazo para os peóis, como vedes na imaxen da dereita, unha obra feita recentemente. Aquí vamos ver a mesma praza dende diferentes perspectivas para que se vexa cal foi o cambio que experimentou este punto que, como digo, é o punto neurálxico, e era o punto neurálxico ademais do tráfego a motor do centro urbano, e iso vai permitir facer unha serie de cambios estruturais fundamentais no que é a concesión do uso do vehículo na vila de Ponteareas. Aquí vemos varias imaxes máis dende diferentes perspectivas da transformación deste espazo público. Bueno, logo temos xa que son intervencións en rúas onde se fixeron actuacións transitorias, como dicía antes, simplemente pintando no chan, colocando mobilia. Aquí vedes esta rúa, este é o antes, o da esquerda, este é o agora, con esa rúa xa transformada nunha rúa de tráfico restringido, non máis que o tráfico necesario. Este é o proxecto que xa está redactado e que próximamente pretendemos xa executar para rematar todo ese proceso de transformación. Aquí vemos tamén outro exemplo diante do edificio da Cámara Municipal, o que era antes unha zona de tránsito, de estacionamento, agora é unha sorte de unha especie de praza. Isto é o que vai ser co proxecto que temos xa deseñado para executar próximamente. Temos outra rúa, estas son todo rúas basicamente que están ao redor da praza de Bugallal, por tanto, o que vai permitir é seguir expandindo toda esa recuperación do espazo público que xa está feito deste xeito, pero que se vai rematar con estas actuacións xa de maior cualidade dende todos os puntos de vista, non? Aquí temos a Rúa Constitución, esta é outra rúa onde se interviu ampliando o paseo, como se ve na esquerda, este é o proxecto que está deseñado para o futuro, todo vai en plataforma única, na mesma rasante, e aquí vemos tamén outra previsión alrededor da Cámara Municipal, tamén. Estos son exemplos tamén, algúns que non hai aínda proxecto, mais xa son espazos pedonais. Isto é aquí a escola infantil municipal. Isto tamén é outra zona que se convertiu para os peóis, de uso exclusivo para os peóis. Outro exemplo máis, aquí podemos ver o efecto que ten, non? Incluso o feito de pintar no chao esa simboloxía, que poñer mobilia, pois tamén contribúe a que a xente recupere o espazo e vemos nenos e nenas pois xogando, brincando e sentados nos bancos. Outro exemplo máis de modificación do que era unha rúa de duplo sentido, muitísimo aparcamento, isto é o que vai ser no futuro co proxecto esta mesma rúa dende outra perspectiva, onde agora xa vedes que hai tamén bancos onde senta a xente, medidas que sobre todo que teñen moita importancia ademais pa autonomía e para as persoas idosas, por exemplo, que é moito máis doado que esa maneira saian da súa casa. E disfruten tamén do espazo público. Isto é o que vai ser o futuro. Isto é unha praza que tiña unha rúa tamén chea de tráfego, unha praza pública, un parque infantil, que agora é un espazo para as bicicletas para os nenos e nenas. Outros espazos tamén nas proximidades da Praza de Bugallal, hoxe en día xa é espazo para os peóns, isto é o que vai ser no futuro coa reforma prevista no proxecto correspondente. Outro exemplo máis dunha rúa que desemboca tamén na Praza de Bugallal, que vai ser no futuro xa tamén executada esta obra de reforma que vemos nesta imaxen. E isto é unha obra que está ahora a executar tamén para converter isto nunha rúa para os peóis, outra tamén onde temos xa un proxecto feito importante de transformación, como vedes aquí nesta imaxe. Como vedes, o que dicía ao principio, é unha actuación integral, e se non vamos facer un espazo para os peóis aquí e alá, por aquilo de que non se diga que non hai espazos para a xente, senón que se fai unha actuación dende a perspectiva integral, que abrangue unha parte moi importante de todo o que é o casco urbano, no? O centro urbano. Ben, aquí vamos ir vendo máis, vou pasando rápido. Esta é unha obra que se fixo hai 2 anos, diante do mercado municipal, da Praza Bastos, o auditorio municipal, que era unha zona tamén de circulación, de tráfico de axitación, que agora é, pois, como vedes, unha praza para espectáculos públicos, para que a xente poda disfrutar do espazo público. Este é un proxecto que temos agora tamén, de próxima execución dun parque público largo, con unha zona peonil, esa rúa que temos aí. Isto é un camiño escolar, é todo un percurso de prácticamente un quilómetro, dende o centro urbano ata un colexio, onde antes era, pois, unha zona de duplo sentido viario con zona de estacionamento, amplíase a 5 metros para que podan os rapaces ir a pé ou incluso en bicicleta, e simplemente conséguese isto eliminando un dos sentidos de circulación, ni siquiera eliminando o aparcamento que se vai seguir mantendo nunha marxen da vía. Ben, temos tamén medidas que teñen que ver xa con restriccións rodoviarias, eliminación de faixas duplas, precisamente tamén para gañar seguranza, eliminados, como dicíamos antes, os sobrelargos estos que había, os duplos sentidos de circulación, excepto nas avenidas perimetrais e nas rúas sen saída, lóxicamente, mediante ampliación de zonas para peois e a reducción do estacionamento. Aquí vemos, neste plano vermello, todas as zonas nas que se eliminou o duplo sentido de circulación e en alaranxado, en laranxa, onde se fixo unha eliminación do sobrelargo. Imos ver algúns exemplos, como este que vedes aquí, todo o que é a eliminación do sobrelargo, que implica que os carros circulan a menos velocidade, teñen calzada máis estreita e visualmente xenera máis sensación de dificultade para circular. Aquí vemos un exemplo que falábamos antes para ir a unha zona escolar, gañando espazo, ampliando o que é o paseo e ao mesmo tempo reducindo o espazo para os vehículos, o que fai que os vehículos circulen moito máis a modiño. Aquí vemos outro exemplo tamén de eliminación de sobrelargo, simplemente creando unha zona de estacionamento nunha das marxes. E unha das medidas tamén importantes en seguranza viaria é a reducción da velocidade máxima dentro do centro urbano a 20 quilómetros por hora e nas zonas para peoes, onde pode entrar o tráfico restringido nese cidade, a 10 quilómetros por hora máximo. Bueno, algunhas medidas máis de seguranza viaria en algún centro escolar. E estes son os dados, a modo xa de saldo cuantitativo, entre os anos 2000 e 2019, os metros cuadrados recuperados para as persoas no centro urbano foi de 5.500 metros, entre o ano 2019 e 2022 foron 40.000 metros cuadrados, dos que 34.000 foron en adaptações para os peois e 6.000 en itinerarios para os peois, é dicir, 34.000 en zonas pedonais, por dicirlo así. E temos un proxecto xa 12.000, perdón, 300 metros cuadrados máis. Bueno, hai unhas medidas que están ligadas a todo isto, que ten que ver coa reducción do tráfico, das emisións, dos ruidos. O punto de partida é que nós tiñamos un centro urbano cun tránsito de pasaxe increíble, non? Podías atellar por todas as rúas, a estrutura esa estrutura radial do centro urbano facilitaba moito o tránsito de pasaxe en todas as direccións, como se ven aí no plano, cruzando en liña recta, evitaban ese rodeio. A Praza Bugallal, que comentábamos antes, era o centro neurálxico, aquí podemos velo como era antes, esa rotunda nesa praza, e vemos tamén todos os itinerarios posíveis a través desta praza céntrica. Para facermos unha idea, era máis de 1000 vehículos media por hora nesta praza que circulaban dando voltas, cruzando un lado a outro. A intensidade de peois é tamén importante, só por unha rúa de acceso á praza eran 700 peois por hora. E o tráfico, o tránsito da Xitaxao tamén era. prácticamente infinito, non? É dicir, o ordenazón facilitaba que os itinerarios que circulasen en espiral foran prácticamente todos os que un quixera. O aparcamento en todas as rúas era un incentivo, dar voltas, voltas, a ver se un atopaba onde estacionar máis perto do seu destino, e ademais había zona azul rotatoria no centro que aínda aumentaba a expectativa de poder atopar onde estacionar. A Praza de Bugallal é unha praza que está ao lado, a Praza da Música, son os dois exemplos paradigmáticos desta situación. E vemos que eran como dúas rotundas interconectadas entre elas que permitían estar dando voltas e voltas de forma continuada. Ademais, con estacionamentos tamén ao seu redor. O que se fixo para rematar con esta situación foi, como dixemos antes, crear moitas zonas pedonais, rúas en vagas de estacionamento, onde só acceden autorizados, máximo de 15 minutos de paraxe. En total foron 24 rúas de tránsito restringido necesarios que fixemos nestes 3 anos, todas conectadas entre elas. Ese tráfico necesario é o dos vehículos que atenden necesidades que non poden satisfacerse con outros medios, acceso a garaxes, zona de descarga-descarga, mobilidade reducida, emerxencias. E o que se fixo, o que se conseguiu con esta medida, que pasei en amarelo no centro, é crear unha zona central infranqueável para o tránsito de pasaxen. Se a eliminación do tránsito de pasaxen fai imposible atravesar o centro urbano, toda esa zona reservada para os peóns, é imposible atravesar o centro urbano e a zona central da vila, como digo, ten prioridade para os peóns. Esta é a situación actual e ao mesmo tempo, nas zonas nas que aínda se pode acceder a esa zona delimitada por esa avenida que se mira en cor gris, foi crear uns itinerarios para que donde o tráfico é libre, en todo caso, desincentivar a entrada dos carros nesa zona. Como? Con sentidos únicos e o sentido da rúa o que fai ao final é expulsar o carro ao anel perimetral moi perto de onde entrou. O resultado é que xa non compensa utilizar os itinerarios como atallo e entra nada máis que o tránsito de destino e de necesidade e non o de comodidade, sen necesidade nin tan sequera de poñer normas nin de prohibir o acceso, senón que xa a xente xa excusa de entrar e xa cambia o seu hábito e decide facelo de outro xeito. Aquí vedes tamén a eliminación dos tránsitos de excitación, coa eliminación de todos os sentidos de circulación, o que era antes, e agora as poucas zonas nas que é posible dar volta co carro e volver ao mesmo lugar en moi pouco tempo, non? Ben, esta é a visión completa da situación actual. Bueno, isto todo vai acompañado dun novo conceito de estacionamento, para facer entender a xente que o dereito a estacionar non existe, que as rúas non son almacéns de carros inactivos, que o que teñen que facer é atender as necesidades do centro urbano, a xente que vai facer xestois, que vai facer compras, tempo libre, etc. Hai que eliminar o estacionamento en rúas e compensalo con parques de estacionamento compactos a distancias razonáveis e implementar un sistema rotativo, ese que nos chamamos zona azul, con limitación temporaria nas rúas, pero son aquelas rúas que teñen tránsito de pasaxe inevitablemente, non naqueles lugares que o que hai que facer precisamente é sacar ese tipo de tránsito, non? E así dese xeito o que se fai é ofrecer estacionamento ao que realmente o precisa e non a quen por comodidade non quer guardar o seu carro no garaxe e o deixa 2 días na vía pública, non? E os estacionamentos o que fan tamén reducen o sobrelargo dos carrís co obxectivo de acalmar o tránsito. Este é o sistema de estacionamento, eliminamos as vagas de estacionamento en todas as zonas de tránsito de necesidade e os estacionamentos están próximos ao anel perimetral con esa zona azul que vemos aí de máximo de 2 horas de estacionamento. Todo isto nótase que provoca unha mudanza de hábitos. Ahora a xente vai directamente a eses parques de estacionamentos como estes que vedes aquí, creamos nestes últimos anos, e agora van camiñando ata o seu destino e xa non tentan ir co carro ata a porta do seu destino. Isto son 1125 vagas de estacionamento, porque son cinco rotações de 245 vagas, que permite pois situacións como vedes aquí de disponibilidade de estacionamento onde antes era imposible, porque había vehículos que estaban aí días, días e días ocupando o espazo que de todos. O exemplo que comentábamos antes da farmacia, onde agora hai un estacionamento de 10 minutos que permite atender a demanda dos que realmente precisan ir co carro a este lugar. Cando se fala do control, como se fai para controlar todo isto? Evidentemente a policía é necesaria, mas a experiencia o que demostra é que o mellor control é un bon diseño. Con sentidos de circulación que facen posible un itinerario de pasaxe, eliminando os estacionamentos que é o incentivo para ir co carro a eses lugares,. E coa ocupación do espazo pola mobilia e pola xente que incluso vai defender o modelo ante os infractores, non? Este é un exemplo moi evidente, ese deseño, a instalación destes, por exemplo, deste mobilia, destes bancos, fíxose hai pouco, durante meses estaba únicamente sinalizado con sinalización vertical, e había carros que iban, que é lo que vedes alá ao fondo, que é unha entidade financieira, a quitar cartos do caixeiro automático, eran 2 minutos, foi poñer os bancos e todo ese tipo de infraccións prácticamente desapareceron porque xa o conductor xa non é quen de entrar cando ve este panorama, non? Por suposto que a información é esencial, facer campañas de información, aquí vedes explicando cando, onde, canto e como se pode acceder ás zonas de tráfego ou de tránsito restringido, e incluso facendo ver ao comercio que isto non é un problema, senón máis ben é unha oportunidade, porque mellora, digamos, o aspecto e mellora todo o que é o atractivo comercial, non, da vila. Bueno, os resultados son pois unha transformación radical do espazo público, a mobilidade non motorizada a pé, en bicicleta é fluida, é cómoda, é segura, a estancia das persoas tamén, a seguranza, desaparece o tránsito, as velocidades son moito máis baixas, isto promove a autonomía das crianzas, ahora míranse nenos e nenas andando en bicicleta onde antes era imposible imaginalo, e mesmo sen os pais ao lado, é dicir, xa de forma autónoma, e isto mellora a cualidade de vida, de reducción de ruidos, de emisións, sobre todo para todo o que é a xente que reside nestas zonas, e a potenciación do propio comercio, non? Os hábitos mudaron, de levar o carro á porta, agora pasouse a deixalo e camiñar nestas pequenas distancias que, como digo, son menos de 10 minutos nunha vila pequena como a nosa, e mesmo estamos a ver pois, un cambio tamén de mentalidade social, non? Agora empeza a ver xa xente que incluso pede para, neste caso, unha freguesía, onde a propia veciñanza pois, pediu que fixéramos unha zona pedonal aquí diante do que é o centro cultural da freguesía, non? A xente non quer voltar atrás, aínda que efectivamente tamén hai protestas, hai críticas, hai xente que non comparte este modelo, aínda que non estamos convencidos de que co tempo, pois mesmo os que hoxe en día non o comparten acabarán decatándose de que efectivamente este é o futuro e máis é unha necesidade ante a emerxencia climática que estamos a vivir en todo o planeta, non? E agora as materias pendentes, lóxicamente, executar os traballos de dinamización, que é o que lle dá sentido xa definitivo a todas as intervencións tácticas, as intervencións transitorias moitas veces non son ben comprendidas pola xente, non entenden que se poña bancos sobre o que é unha calzada, entón é importante avanzar rapidamente no que é a execución destes proxectos de reforma urbana. Temos outras cuestións xa que teñen que ver con o viario de outras administracións, do Estado, da Xunta de Galiza. Temos a asignatura pendente de promover a bicicleta nun pobo, ademais, como Ponteareas, con moita tradición ciclista, a mobilidade escolar, onde temos aínda situacións como esta que vedes aquí, nunha estrada nacional, onde hai un centro escolar e os rapaces teñen que ir prácticamente invadindo a vía, todo o que é a mobilidade que falábamos ao principio, interurbana co rural, os autocarros que fan que milleiros e milleiros de vehículos todos os días ten saindo, entrando para ir a traballar, vehículos onde só vai unha persoa dentro conducir. Evidentemente, todo o que é educación na mobilidade amable xa dende a infancia, de ir creando aquí vedes actividades co motivo da Semana Europea de Mobilidade, non? Aí vedes unha imaxe engrasada, non?, de dous rapaces para que comprobaran que con dois paraugas é imposible para pasar por unha beirarrúa, por certo, acondicionada a 8 anos ou 10 anos, non é de hai 20 anos, unha rúa que non chega a un metro, todo por deixar unha liña no seu momento de estacionamento pa oito vehículos, non? E, por suposto, aínda hai que seguir traballando moito na reducción da velocidade, en combater as infraccións, que sigue habéndoas. Dispor de datos de indicadores é moi importante para ver tamén o efecto das medidas, se efectivamente as medidas son positivas e teñen un resultado favorable. E nada máis, eu remato aproveitando aquí para dar as grazas a todo o persoal da Cámara Municipal de Ponteareas, sen eles non tería sido posible nestes 3 anos ter implementado todo este cambio de modelo e de transformación urbana. Nada máis e moitas gracias e obrigado pola vosa atención. Moitas gracias. Não sei se este microfone está a dar. Obrigada, Roberto. Eu acho que conseguimos perceber perfeitamente a revolução, não é, que é lá. que está a haver na Terra. É mesmo uma revolução, vale a pena, e com o meu colega o Pedro costuma dizer isso, que as soluções passam por situações de acupuntura muito na ótica da utilização de baldes de tinta. Depois, claro, é preciso passar ao projeto urbano e fazer bem as coisas. Mas, de facto é isso que nós vemos um bocadinho por lá, não é? Vocês compraram os baldes de tinta, ganharam-se de coragem, obrigada, Luís, ganharam-se de coragem e foram pintar, claro, com essa revolução e com todos os problemas que têm com a população, porque é muito difícil, eu percebi isso, não é? Mas, de facto, e uma das coisas que eu vi e que gostei muito que tu aqui falaste foi a questão de tirar os carros e colocar bancos no meio das ruas. É impressionante, porque ali viu-se vazios, mas eu vi cheios de gente. Eu tive a sorte de ver os bancos com pessoas e os jovens sentarem-se e, aliás, aquela praça que está cheia de floreiras muito grandes, que nós cá em Portugal não estamos muito habituados a fazer isso, que é apostar mais nas cortinas verdes e mais na arborização. Eles têm muito verde, que não tinham. E tudo que é novo vão pondo árvores. Vocês estão com muitas árvores e estão a pôr... parece que aqui nós é como se fosse um bocado de terra, vocês espalham terra, levantam a terra e fazem eles próprios a caldeira. Nós estamos habituados a comprar as caldeiras já feitas e pôr pouquinhas ou as papeleiras, ou, não, as papeleiras, as floreiras. Eu acho que eles fazem as floreiras. Vocês dá uma impressão que fazem a floreira para o sítio certo. E fazem os arquitetos fazem isso com certeza e bem, porque acabam por dar um aspecto muito mais verde, que é algo que nós precisamos, porque não chega a apostar na caminhabilidade sem apostar no sombreamento, que é preciso, e lá também há muito faz muito calor. Há lá muitísima calor. É muito calor. No verão aquilo é... É muito, não é? E, portanto, e com isto nós conseguimos ver como é que se pode resolver a matéria das acessibilidades, porque nós estivemos a falar e estamos a falar de acessibilidades hoje, de uma forma planeada, mas que se vai ter que ir a abarcar, no fundo, a albergar todo este trabalho de mobilidade urbana. E isso nós não nos conseguimos desfazer. E quem está aqui com funções nas áreas do trânsito das câmaras e da mobilidade, que faz os estacionamentos, que gestão, que as cargas e descargas, etc, sabe muito bem disso. Isso é, portanto, nós, por vezes, para chegarmos à acessibilidade, que é criar canais confortáveis para pessoas mais vulneráveis poderem circular, nós temos que fazer mudanças drásticas de estacionamento e de circulação. Quando não há muito dinheiro, não há muito tempo, é uma solução fazer essas experiências piloto, como vocês estão a fazer, e depois, se correr bem, então faço no trabalho de desenho urbano. E aqui foi dito e muito bem também na minha ótica que transmitiste, que é importante a polícia, a fiscalização é fundamental, e também isso é importante para as autarquias. Sem fiscalização nós não chegamos lá, mas o desenho do chão pode condicionar muito o trabalho todo. E, portanto, eu acho que isso... Consegui nada como realmente serem bem coordenados. Vamos ter 15 minutos de debate, que era isto que me estava aqui a preocupar. Pronto, assim sendo, e agradecendo a tua apresentação, eu acho que deu para ver, por um lado, estas duas apresentações foram muito claras, isto é mesmo prática do terreno, neste caso, questões técnicas, mas comandadas por um político, porque há que não ter medo. Non, non hai que ter medo, non. Non há que ter medo. Iso é fundamental. Como? Iso é o máis importante. Isso é o mais importante. Estão a ver? Precisávamos que os portugueses políticos estivessem todos a ouvir, porque eu acho que eles têm medo muitas das vezes, e nós técnicos deixamos também, é um problema. E o Luís explicou aqui muito bem de algo que é extremamente importante. E Luís, muito obrigada pelo trabalho que tens feito, porque este senhor, além de tudo, ainda fez a tradução toda quase da norma. Foram muitas, muitas horas. Isto é um grupo CT, mas um grupo centralizado muito no Luís, e portanto eu agradeço também publicamente o esforço que tem feito e sinto-me muito feliz e muito grata por pertencer a uma comissão técnica que está a fazer um trabalho pelo país que é impressionante. Quem aplicar esta norma no futuro tem tudo resolvido de acessibilidades. Isto vai ao detalhe mais pequenino que existe. E a lei, como aqui foi dito, vai ser revista e vai apoiar tudo, tudo vai apoiar nisto. Tudo isto está alinhado. Não é? E, portanto, são muitos dias e muitos dias e muitos anos a trabalhar gratuitamente numa coisa destas. Eu acho que é de realmente salutar, mas é de facto muito, muito importante e, portanto, fico também muito feliz. E agora eu gostava de colocar à vossa disposição, estes já serão não 15, mas já serão 13 minutos, algumas questões que queiram colocar, primeiro aqui ao nosso convidado especial, por ser internacional, claro, e depois ao nosso convidado mega especial, porque trabalha connosco e os nossos são sempre melhores, provavelmente, não é? Portanto, alguém tem alguma questão? Querem saber como é que conseguem fazer isto na Galiza e nós não conseguimos aqui em Portugal? Qual é a medida que vocês colocam nas faixas de rodagem? Ali naquela zona pedonal, eu vi uma zona que tinha, de repente, passa de carros, os carros deixam de andar lá todos desorganizadamente e fazem um passeio pintado de um lado, um passeio pintado do outro e uma faixa de rodagem que eu vejo sempre muito apertada. E eu estive lá e eu via porque era pequenina. Quanto é que aquilo mede? Tens ideia? 3 metros. No máximo? 3, 2,80. 2,80. É, foi isso que me disseram lá. 2,80 cando há duplo sentido, 2,75 con duplo sentido. Eu gostava que escrevessem isto. 3, depende tamén porque aí había unha imaxe por onde pasan autocarros. Pois. Entón, o estacionamento en batería, pa manobrabilidade, é que, sabes, entón ten que ser en batería 50, entón, bueno. Nós aqui em Portugal estamos quase impedidos de fazer alguma faixa de rodagem que tenha menos de 3,5 metros, porque os técnicos da velha guarda, onde eu faço parte, os velhotes, onde eu faço parte, que vêm do trânsito, as regras eram regras quase do Código da Estrada e regras das normas técnicas, e é tudo 3,5 metros para um lado, 3,5 metros para o outro, e aquilo dá 7 metros, e depois queremos pôr sinais com 20 km por hora, 80 km por hora. É impensável. Não é possível ter uma faixa de rodagem em dois sentidos de 7 metros e queremos que os carros andem a 30 km por hora. E o futuro vai ser andar a 30 km por hora e a 20. Vocês estão já a colocar 20 km por hora. E 10. E 10. Que já não anda, o carro já vai abaixo, não é? Com 10. Portanto, eu acho que isto é muito importante. Eu própria, no meu escritório, às vezes tenho também problemas com os meus colegas, problemas desta natureza, porque as regras de engenharia e das curvaturas, está ali o Daniel a ouvir-me, o arquiteto, que tem que dar mais espaço, e eu a querer meter a malta apertada, porquê? Porque se andar apertada, vai andar devagar. E esse é o nosso desafio. No desenho urbano, nós vamos ter que nos convencer, a partir do próximo ano, que temos que apertar as faixas de rodagem, na minha perspectiva. Espero que um dia saia uma norma, uma lei que aperte. Quando é para andar a 10 km por hora ou 20 km por hora, não tem que ter 3,5 metros uma faixa de rodagem. E eu acho que é muito por aí, não é? E vocês, eu vi que lá fizeram isso. Depois a outra coisa é, de facto, começarem de forma planeada a pintar a partir do centro como se fosse um ovo. Eu faço-me entender. Vocês começaram na praça e a partir daí, e mostraste pelas plantas, aquilo vai andando, andando, e é de forma quase contagiante às ruas todas, pintando, não é? Sí, sí. Só pintando. Só pintando. E pondo sinais. Sí, bueno, en algúns casos fixemos algunhas obras de reforma urbana, con, máis na meirande parte dos casos é pintando e poñendo mobilia, nada máis. Mais sobre o tema da velocidade, quería dicir unha coisa sobre a velocidade. A velocidade non chega con poñer uns sinais que poñan 20 por hora. Non chega, pero... Ali está, iso está moi bonito, mais logo a realidade é que, bueno, non, a xente non circula a 20 por hora, a maioría da xente. Como se consigue iso, non é nin con sinais, nin sequera con vixilancia da policía, radar, senón que <clears throat> co deseño, é dicir, onde a faixa queda máis estreita, redúcese a velocidade moitísimo. A xente mira que parece, visualmente parece que non podes pasar, incluso a mobilia foi colocada de maneira nas zonas de tráfico restringido que visualmente a sensación que dá dende a distancia é que non pode pasar un carro, non pode pasar un vehículo pesado. Parecem muito apertadas. Claro. Quando há obra, geralmente nós vamos devagarinho. E Passa na mesma. Claro. Passa na mesma. Sim, e esses elementos que vocês fazem temporários também dá essa Xusto, é que esse susto, não é? Cando fixemos algúns bancos deses nas zonas de pedonais, a xente dicía, mas por aquí non vai poder pasar un carro, non vai poder pasar un camión de bombeiros. Pasa. Fixemos unha proba ali co camión de bombeiros, pero está, vai, si, digamos, en zigzag, non sei como se di aquí, É ao zigzag. En zigzag, entón, claro, dende lonxe, non sabes cal é a distancia entre banco e banco, e todo parece que está moi estreito, mas entre cada banco hai distancia suficiente para que o vehículo poda... Parece que estão juntos, depois se puseres isto em plano... Claro. Olha, dentro do ayuntamiento, como é que passaste a mensagem para todos os técnicos? Porque eu sei que nem todos os técnicos acreditam nesta filosofía. O carro Bueno, ainda manda, non é? Xa. Bueno, nós alá, é unha coisa que é importante tamén dicer que estamos tendo, digamos, o apoio dunha institución que é supramunicipal, que é a Deputación de Pontevedra, da provincia de Pontevedra, onde estamos todos os concellos desa provincia, que somos moitas cámaras municipais. E aí están, dende esa cámara, perdón, dende esa institución, dende a Deputación Provincial, seguindo o exemplo da capital da provincia, que é Pontevedra, que é un exemplo xa internacional, pois empezaron a facer un traballo de apoio técnico e de impulsar esas políticas, con apoio tamén financeiro, financiando a redacción de proxectos como eses que víamos antes aí nesas imaxes, e con técnicos que prestan axuda para a hora de definir esas actuacións, facelas cunha certa seguridade. Eu non son profesional disto, por exemplo, na miña cámara a formación que teñen agora os técnicos é moi recente e grazas tamén ao traballo da Diputación Provincial con estas xornadas como a Facultade Ágora. Por tanto, isto non sería posible probablemente, máis casos como foi Pontevedra, que foron pioneiros, mas o que estamos a facer nós sería probablemente imposible por moita valentía, moita decisión que fuera, se non fose polo apoio dunha institución como é a Diputación Provincial. Mas depois o apoio também chega à população, ou seja, como é que depois vocês conseguem que a população faça sacrifícios, porque está a fazer sacrifícios, está numa mudança de paradigma, e ao mesmo tempo consigam votar na hora das eleições no político que está Bueno, eso está a estourar a cidade. Eso está por ver, porque as eleccións son agora dentro de 6 meses, entón veremos. Son agora as Sí, son en maio, sí, Vais a en maio. E vais gañar. Veremos, eso non se sabe. <laughs> Non se sabe. Mais, alá o certo é que a nivel da populación hai unha vantaxe, que é que hubo varias experiencias xa de anos, como a Pontevedra. Nalgunhas cidades tamén houbo experiencias e iniciativas destas que tiveron moita polémica e, polo tanto, tiveron moita trascendencia social, foron coñecidas. No seu momento os problemas, digamos, a resposta social crítica, e que despois, co paso do tempo, acabouse verificando que foron medidas acertadas. Tal nós chegamos 20 anos, 25 anos tarde con respecto a Pontevedra e algunhas outras cidades, pero coa vantaxe de que a xente xa coñece que foi o que pasou lá, que houbo moitas, entón, entre os nosos veciños escoitan moitas veces, bueno, aquí hai catro que protestan máis, isto é como en Pontevedra, moito protestaban ao principio, movilizacións, tal, e agora están todos encantados, tal. Entón, hai a vantaxe de que xa hai experiencias onde comprobar que iso funcionou, entón é moito máis doado, non? Quando as pessoas estão chateadas, mandas ir a Pontevedra ver, calma, é un pouco Non, non, é preciso porque xa coñece máis, sí que nós traballamos con esa tranquilidade, non, de que, bueno, é normal que ao principio a xente, todo o que sexa cambiar os seus hábitos, as súas formas de viver, sempre vai xerar normalmente unha resposta de incomodidade, de máis iso é un tempo, e logo, se a medida un sabe que, como responsable político, sabe que vai ser unha medida obxectivamente que vai ser boa, e que ademais finalmente a populación vai ver que comprobar que a medida é boa e que vai finalmente acreditar nese tipo de políticas, é o que dixiste antes, non hai que ter medo, non hai que ter a valentía e esa responsabilidade, ademais, para eso se está gobernando e para cambiar as coisas, non é para anos de mandato? Son 4 Son 4 anos, sí. Roberto, esse cambio é mais importante para os mais, é mais fácil para os maiores ou para os mais jovens? Pois eu, non sei o que estamos a comprobar alá, é que en realidade cada quen aproveita os cambios na medida das súas necesidades. Por exemplo, as persoas idosas. O feito de que agora colocáramos moitísimos bancos en Ponteareas, había moi poucos bancos, pouquísimos, e colocáramos moitos bancos en todos os percursos que conectan zonas, digamos, centros atractores onde a xente fai xestións, entidades financeiras, as prazas, etc. Fai que agora moita xente maior mesmo dis, non, que grazas a que agora hai bancos, pois saen da casa ou poden ir dende aquí a colá, porque polo medio teñen donde parar para recuperar, para descansar, cousa que antes era imposible. Claro. Os nenos pasa exactamente o mesmo, hoxe en día, nesa ampla zona de rúas pedonais, ves pais, nais, que van coas crianzas, e as crianzas van xa a unha distancia no seu monopatín, na súa bicicleta, camiñando, e escoitas a veces os pais que comentan, di, bueno, isto é unha maravilla agora, pois, os nenos poden ir tranquilos. Roberto, entón, ao final, todos saen beneficiados, cada quen na súa en función das súas necesidades. Eu quando estive lá vi que estavam a construir mesmo, e penso que mostraste um caminho da caminho escola. Escolar. Um caminho escolar. Os pais já estão a deixar os niños ir sozinhos para a escola? Bueno, está sen rematar, esa obra aínda non está rematada, mas nós non queremos que haxa. camiños escolares como, digamos, espazos segregados con ese obxectivo, senón que toda a vila sexa un camiño escolar. Ao final, os rapaces, as crianzas viven en todas partes e cada un ten o seu claro, cada un ten o seu percurso, minutos, non? ou menos incluso, non? Pero cada un ten o seu percurso para ir á súa escola, non? Entón, do que se trata é de que todos os percursos posíveis todos sexan camiños escolares ao mesmo tempo, non? Sí que estamos a comprobar que na zona de hai máis rúas pedonais, toda esa zona céntrica, hai unha escola que está prácticamente aí, e estamos a ver como ahora os pais, parte dos pais que antes iban co carro ata diante da porta, non? Creando máis, digamos, inseguranza no entorno escolar, moitos agora o que fan é chegar ao donde comeza a zona para os peões, parar alí o carro, baixa a crianza e a crianza vai andando porque os pais teñen a tranquilidade de que é unha zona segura. O carro non vai até á porta da escola. Non, vai á porta da escola onde aínda o tránsito é libre, non? Mas dentro, eso non é un tráfico de necesidade, salvo que a crianza pois, teña un problema de mobilidade, non? Entón, sí, claro, eso non sería tráfico de necesidade. Ah, muito bem. Alguém quer colocar alguma questão? Sim, faz favor, arquiteto. <laughs> Olá. Eu sou do espaço público, mas da parte mais do peão. É da Câmara do Porto, arquiteto na Câmara do Porto. E tenho uma dúvida, a questão, falou há bocado de estreitar as vias para 2,80. Nós tentamos isso constantemente. Os bombeiros não nos deixam. Pois. Há um regulamento, e não sei, em Espanha não será, se calhar, diferente, o regulamento que diz que o carro tem que lá passar e tem que ter 3,5 metros. A engenheira Paula Teles falou na questão rodoviária, mas não é isso só. Eles transportaram aquilo para o regulamento deles Da segurança contra e incêndios. constantemente os projetos. Aquilo tem sempre um risco, porque nós impedimos que um carro dos bombeiros vá socorrer alguém, pronto, não Claro. é fácil. Claro. Contudo, às vezes não cabe, o programa não cabe na rua, portanto alguém tem que ficar com menos espaço e nós sabemos que os carros de bombeiros também vão para onde houver espaço, não é? Até por cima do passeio. A minha dúvida é essa, como é que conseguiram convencer alguém de que afinal o carro... Disse há bocado que um carro dos bombeiros tentou passar, ou Sim. Faz zigue-zague. E se eles ficaram confortáveis com essa... Sí. Bueno, alá os bombeiros, no caso noso, os bombeiros é un servizo municipal, o sea, depende da propia Cámara Municipal, os bombeiros de Ponteareas, aínda que prestan servizo outras cámaras próximas. Nos en cuanto ao tema das faixas de 3 metros, 2,75, se son duplo sentido, iso todo vén determinado por unha guía, non é que sexa unha normativa exactamente, mas é unha guía que fixo a Deputación Provincial, Sí. que contempla todo ese tipo de situacións. Eu, a verdade, non sou experto para saber exactamente cual é a largura precisa para... É certo que alá hai diferentes tipos de vehículos de emerxencias, de bombeiros tamén, hai uns máis grandes, hai uns máis pequenos. Supoño que iso tamén terá que ver coa altura das edificacións nas rúas. Entón, claro, no noso caso, pois temos unhas edificacións que nas zonas máis altas, que son as avenidas, os máis altos xa son 8 plantas, iso son as excepcións, xa non é o habitual. O que si nos facemos, máis alá do que marca esa guía, é cando poñemos mobiliario, sí que facemos unhas comprobacións de facto co carro de bombeiros, para comprobar que pode pasar e sortear os obstáculos ou a mobilia que se coloque, etcétera, non? Entón, nas zonas que se estreita, os bombeiros están ao tanto de todas as medidas que se van tomando e nunca plantexaron, a veces si plantexan nalgún sitio por un xiro, que mellor polo xiro hai que, pois, limitar alí o aparcamento, coisas destas, non? Mais pola anchura nunca hubo ningún tipo de problema. Eu supoño que tamén é polo que digo, que nós temos varios carros de diferentes dimensións, entón hai uns máis pequenos, máis grandes, e supoño que son suficientes para atender unha emerxencia nesas rúas, pola altura que teñen os... Supoño que máis grande ten que ser cando hai máis altos os edificios, non? Temos que mudar os nossos carros de bombeiros em Portugal. Eu creo que seguir, essa é outra área. En realidade eu creo que ata agora se nas zonas urbanas, nas cidades, se traballou con esas <clears throat> sesións, esas faixas moi, moi, moi largas, foi máis ben por. seguir coa normativa pensada para outro tipo de estrada, senón que era entón, trasladábase de forma automática tamén ás cidades eses criterios de 3,5 metros, cuando nós temos tamén alí avenidas con 3,5 metros que vamos ir reducindo, porque non ten sentido, o contrario, o que fai é facilitar a... E logo tamén hai que ter en conta que tipo de vehículos circulan polo centro urbano e regular quen pode circular e quen non. Nos prohibimos o tránsito pesado, está prohibido no que é o centro urbano, porque non ten sentido, ten outras alternativas, non ten sentido que se... Bueno, o que é a actividade comercial, pois ten que adaptarse a iso, en vez de vir cun camión de 20 toneladas, pois terán que vir con dois ou tres, e teñen que adaptarse eles, non ao revés. Roberto, muito obrigada. Agora, Luís, mesmo eu deixei só um bocadinho, porque eu sei que não vamos estar aqui a falar das normas, que é complicado, mas só fizeste uma exposição claríssima. Depois vamos disponibilizar os PowerPoints e que eu vi pessoas a terem fotografias para saber a numeração das normas. Luís, o que é que agora vamos fazer para conseguir pôr as normas a funcionar? Pois, essa é a grande questão. Os chefes já foram embora, os interessantes da manhã. Não estão aqui, mas eles estão a ver em streaming a fazer. Eu penso que nós deveríamos conseguir que uma coisa que eu acho que é muito difícil em Portugal e não devia ser, que é modificar o pensamento das nossas universidades. Eu acho que estas questões deviam ser começadas a tratar nos cursos de arquitetura, de engenharia civil, portanto, deviam ser, claro que isto é pensar há 20 anos, mas os alunos que saem das universidades deviam sair já a pensar assim. E o difícil é nós chegarmos a uma universidade que tem um programa que está lá igual há 20 anos e que o dono da cadeira diz que não mexe porque aquilo é a melhor coisa do mundo, porque foi ali que ele fez o doutoramento dele há 30 anos atrás, e não vai querer mudar. Mas se conseguíssemos, nas ordens dos arquitetos, dos engenheiros civis, né, e tem que passar por aí, nós temos que começar na base, que é as pessoas saírem para o mercado de trabalho já a pensar assim. E isso depois já não vai ser, quando já vai vir na cultura incorporado neles. Eles vão pensar que num projeto a questão da acessibilidade não é como é que vamos contorná-la, é como é que vamos incluí-la com o mínimo de custo. Portanto, eu penso que a ciência passa por aí. Claro que nós podemos criar regras, fiscalização, aplicar multas, mas depois vêm os advogados que vão arranjar forma de justificar aquelas multas e atenuar aquilo tudo. Portanto, eu penso que deve ser na fase inicial, no conhecimento, perceber que, como nós fazemos, lá está, como fazemos o edifício, que tem que ter portas para as pessoas entrarem, a quando pensar nas portas, tem que ser acessível. Pronto, tem que ser. Porque é que as pessoas, sei lá, eu lembro de na minha aldeia havia uma igreja muito antiga, foi um bispo que mandou fazer, que era um bispo muito forte, quando conta o meu avô, que era um bispo muito forte, e as portas eram muito apertadas e divididas a meio, que ele não conseguia entrar para lá para dentro, que era uma estupidez, portanto, não faz sentido. Portanto, ao fazer, e se nós conseguimos incluir estas checklists que já existem na fase da ideia, portanto, é antes do projeto, isto não vai ser, aqueles 45 milhões que falámos aqui, que é medidas adicionais, não vão fazer falta, porque isso já vai estar no custo do projeto. E não temos de ter um projeto com um adicional de acessibilidades. Portanto, eu penso que o discernimento vai ser conseguirmos incluir a acessibilidade com naturalidade. Uma casa tem que ter janelas para ter luz, tem que ter portas para entrar e sair, e tem que ser acessível. Isso não tem que custar mais, tem que fazer parte do projeto. E se conseguimos que as pessoas novas já venham a pensar assim, acho que essa é a solução. Muito bem, nós temos mesmo que entrar, mas está ali o Luís Silvestre, quer dizer alguma coisa? É Luís, só uma pergunta. Sim, desculpe, rápido. Não o jornalista Abel Coentrão, não é? Mas eu estou a ver, por exemplo, ser conhecida estas normas e ouvir na SIC, na CNN, na CMTV, etc., quando tiverem conhecimento das normas, os comentários dos jornaleiros que nós temos que aturar todos os dias. E depois perguntar aí ao seu Presidente da Câmara galego se ele tem lá o ACP, uma coisa similar ao ACP naquela zona da Galiza. O ACP é a Associação de Autoclubes, não, como é que é? Automóvel de Portugal. É uma associação de pessoal ligado aos carros, um lobby aos coches, o lobby dos coches. Para os carros. Se têm lá não? problemas desses? Não. Não há. Non. Já non há. Ali son os fabricantes, en todo caso, os que fan algo a veces, pero non a nivel de cámaras, sino a nivel do Estado. Os grupos de presión son os fabricantes. Claro, son. máis asociacións de usuarios, de persoas usuarias de carros, non há. De carros antigos. Muito bem. Fala-se muito das normas europeias. Sim. Que bloqueiam que se faça qualquer coisa. Claro. O que o Luís Silvestre está a dizer é muito pertinente, mas olha, Luís, vamos ter que estar aqui a continuar a luta, que não sei como é que vamos fazer, os carros vão ter que desaparecer paulatinamente em detrimento de outro tipo de veículos e de mobilidades que vão surgir. Uma coisa é certa, a mobilidade para todos e as acessibilidades vai ser determinante. No próximo ano, Luís, nós vamos ter que fazer divulgação destas normas e o Instituto também vai comprometer-se aqui publicamente com a CT, que também somos nós, e com a Abimota, etc., para conseguirmos chegar às câmaras estas normas e ver se conseguimos que os colegas, que são técnicos, consigam passar esta mensagem também aos políticos, porque era também, acho que é muito bom politicamente ser certificado. É um reconhecimento público para um político. Eu, se fosse Presidente de Câmara, gostaria que os meus serviços estivessem certificados, gostava que os meus projetos fossem certificados a nível da qualidade, nas diversas áreas da qualidade. E, portanto, eu acho que está aqui um grande desafio também para os políticos do futuro e para os técnicos também, do presente que estão a ouvir e do futuro em matéria de acessibilidade. Muito obrigada aos dois, ao Luís em particular e ao Roberto, por esta excelente apresentação dos dois. E agora sim, vamos sair para ali e vamos deixar aqui a próxima conferência, é a penúltima, que vai ser, eu faço já aqui de speaker, Adelino, para ser rápido, que é a conferência da Câmara Municipal de Portimão, realizada pelo senhor Vereador da Mobilidade, que já está aqui há bocadinho para entrar em cena e, portanto, vamos passar a ouvir e depois, no fim, vamos terminar com a Câmara do Porto. Muito obrigada e até já.